Tralo éxito do pasado ano arranca unha nova edición do Bono Turismo da Xunta que anima os galegos a quedar na comunidade co fin de potenciar o turismo interno. O vicepresidente da Xunta en funcións dou o pistoletazo de saída a esta campaña en Outes, entregando a unha das usuarias a primeira tarxeta da iniciativa Quedamos en Galicia 22. O lugar elixido foron as Cabaniñas do Bosque, un dos establecementos adheridos ao programa. Enseñarnos os galegos a conocer as maravillas de Galicia. Isto recordo que para consumir en Galicia os galegos e as galegas, por lo tanto que, como digo, que os do norte foran ao sur, que os do sur foran ao norte e que todos nos déramos conta de que hai xente que ven de Finlandia a coñecer isto e o mellor hai un que vive en Vigo ou que vive en Ferrol e non sabe que ten esta maravilla tan cerca. O balance da pasada campaña deixa datos moi esperanzadores. Conseguiu inxectar 7,6 millóns de euros ao sector, especialmente nos meses de menor actividade, xa que o programa ten por obxectivo desestacionalizar o turismo financiando soamente as estancias en tempada, media e baixa. Desestacionalizar, esa palabra que decimos tantas veces, pero que é moi difícil de levar á práctica. Creo que estamos dando pasos últimamente bastante importantes. Por lo tanto, durante o verao, o bono turístico non vai estar habilitado porque estou seguro que vai vir moitísima xente a visitarnos en necesidade desta medida que é de estímulo, pero a partir de setembro outra vez se volve a recuperar e eu creo que gracias ao bono outra vez, entre outras cousas, imos ter 4 meses hasta decembro de moitísima afluencia e, por lo tanto, de normalidade, dunha ocupación media importante e constante e mantida, que é o que nos interesa. Os primeiros beneficiarios das tarxetas xa poderán facer uso delas nas próximas semanas. O igual que na pasada edición hai 3 tipos de bonos, un de 250 euros, 100 abonados pola Xunta, outros de 375 dos que a Xunta asume 150 e os de maior contía 500 euros dos que o Goberno galego financia 200.